Estamos en Armariz e todo este entroido que vedes aquí vai a recorrer as rúas da aldea de Armariz en Nogueira de Ramuín. Levamos aquí un rato, é espectacular. Eu dicía fai un momento a alguén que me acompañaba, é que está o 100%, o 200%, o 300% da xente da aldea. Lóxicamente estamos nunha aldea rural pequena e aquí hai máis xente que habitantes aí neste momento. E aquí se xuntan varios entroidos tradicionais de diferentes sitios de Galicia para desfilar nesta aldea. Están os felos e as madamas de Esgós, as follatés de Lombio, apunto para que non se me olvide nadie, as bonitas de Sande, o folión de Vilariño do Conxo, os farrumecos de Sobradelos e o entroido de Campo Becerros. Hai unha representación ampla. Me dicían fai uns días, pero hai tanto entroido. Sí, pero, e alguén dicía, pero os galegos son están de festa. Pois sí que somos de festa, e a prueba védela a cantidade de entroidos que visitamos e festas que hai ao longo de Galicia. Eu agora voume para arriba, dentro un pouco faremos fotos e imágenes de, por decirlo de alguma maneira, do desfile de estes entroidos. Hasta logo.